Gili e Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles baste enamorar son os animaliños. O factor canino. Lobato, o mozo, voa polo aire na busca da xustiza. Que é iso? As forzas malvadas da escuridade. Sí, é o mozo lobo. Toma, apaña esta. E esta. Aí vos vai, malvados. Mira que fixaches. Oi, perdoa, Gili. É que pensei que era o arquinimigo de Lobato, Michiñarti. O que? E quen é ese Lobato, para empezar? Lobato, o superherói máis grande de todos. Pode facer calquera cousa. Oi, perdoa, meu. E sabe facer unha bomba alasca? Pois non che sei. Pois que veña a miña cuisine ese parvo de Lobato cando queira. Agradable e terroso. Voilà! Xa teño a primeira receita para o meu novo programa de cociña para a televisión por cable. 10.000 flexións. En fin, para empezar non está nada mal. Hola a todos. Teño vos unha noticia moi importante. Marchas do rancho, Dud? Que ben! Non, estou redescubrindo as miñas antigas raíces caninas e xa sinto o lobo que crece dentro de min. Seguro que non é por culpa do almorzo que nos fixo Gili, porque eu tamén me nota un pouco hinchada. De agora en diante quero que vos dirixades a min como Lobato. Entendéstelo todos? Sí, claro, Dud. Como Claro, se digas. Anímate, Lobato. Grazas, amigo. Estaba seguro de que ti me habías entender. Claro, porque eu sinto o mesmo que a ti. Así que desde agora eu tamén son Lobato. Ei, esperad aí un momento. Dumpster, ti non és da raza canina. És un boi, és da bovina. Non te podes chamar Lobato, se acaso, Bobato. Ai, sí. Pois vamos comprobar logo quen é o mellor lobo que hai aquí no rancho. Sen problema. Vai querer alguén máis desafiarme? Sí, quero eu. Ou mellor... Non, tampouco é un desafío tan grande. O que? Xa está, Gili. Intenta ser ti mesmo, pero non sexas tan groseiro como ese. A ver se conseguimos que a cadea de televisión che compre o programa de cociña. Comprarmo! Vai ser un programa tan bo que mesmo van querer comer. Moi ben. Acción. Primeiro foi o chef Espido, despois o chef de ferro, e agora tócalle ao chef barbudo. Mais ben o chef inútil. Señoras e señores, benvidos ao combate do século no que se vai decidir quen merece levar con orgullo o nome de Lobato. Na esquina vermella, un can cunha altura bastante aceptable e que pesa máis ou menos o que debe pesar. Dougie! Sí! E na esquina azul, un boi coa altura máxima e que pesa algo máis despois dunha boa comida. Dumpster! Dumpster, este combate é unha estúpide. Ei, teño algo que demostrar aquí. E que é? Que és aínda máis idiota que a Dougie? Que son máis grande, máis forte, é dicir, un lobo. Ei, o combate non empezou aínda. En realidade, meu. Xa rematou. Isto sería empezar a quentar. Probando, 1, 2, 3, escóitaseme. Donas e cabaleiros, imos empezar o combate do hoxe co rescate do lume. Os dous aspirantes nas vosas posicións. Seguro que esta é unha proba para lobos. Que vas a ver ti dos lobos, non sendo escapar a correr deles. Aspirantes preparados para dar leña. Xa está, lume apagado. Pa que foi fácil. Tiveche sorte, meu. Pero recordo, isto non acaba ata que o decida o gran can salchicha.
O café non é o único que sabe ben acabado de moer. Ai, O desafío de cheirar cous! Seguro que os lobos fan iso. Que pode haber no mundo que cheire peor co cu doutro? Aí te la resposta. ¡Ánimo, Dumpster! ¡Rañar xa feito! ¡Querer coller o rabo! ¡Roubar unha ovella! Non, desta pasamos. Natación sincronizada. Seguro que esta é unha prova para lobos. ten que ser, saqueinas directamente da internet. O peor alento de can. Segundo asalto. Grazas. Xa ves, estou que racho coa pana. Así que este lobato é o que gana. Os demais que vayan indo, que aquí o lobo vai subindo. Non hai máis que escarabellar. Aí tal, toca agora. O que? Escarabellar para desenterrar un oso. Non vai ser moi difícil. Ei, atopei o oso! Gañei de maneira limpa e xusta e non hai ninguén que me poida arrebatar isto. Cando cociñes, asegúrate sempre de que ningún can estúpido che roube o oso de darlle sabor á comida. Sabe moi ben. Aí, ches, Dougie. Fai o que queiras, pero non o soltes. Sí, xo sei. Vale. 1, 2, 3, 4, 5. Dougie e Dumpster dan un chimpo que os demais lles quita o hipo. 6, 7, 8 e 9. A ver agora quen se move. Tranquilo, campeón, xa case o derrotaches. Ti que combate estiveches vendo, Poppet? Mira, Prai, se case non suou nada. Levache un punto de vantaxe, pero agora chegou por fin a hora de vingarse. E como? É o de persigue o gato. Ah, sei dunha gata que vai querer non ter nacido. Ai, quen me dera non ter nacido nunca. Mesmo digo, quen me dera que non naceras nunca. Así agora non estaría atrapado nesta árbore contigo. Ai, Señoras e señores, chegou a hora de que a tribo Dougie e a tribo Dumpster acepten o desafío definitivo. O teu peor pesadelo, amigo. Queres que che diga unha cousa? Mira, tememos labios. Díselemos labios, Dumpster. Sí, xa o sabía. Esta proba vai ser a última e a máis desafiante de todas. O ouveo da lúa chea. Aquel que lle saiba ouvear mellor a lúa será declarado o lobato. Xa está! É o momento da verdade. Os aspirantes diríxense cara aos seus sitios e a tensión pódese sentir no aire. Dougie xa empezou. Que houve o máis potente. Impresionante. Será capaz Dumpster de igualar algo tan... Increíble. Dumpster puxose a ouvear dunha maneira que penso que ninguén me esperaba.
Este sí que é un espectáculo digno de ver. Vai ser moi difícil decidir. Ajá! Parece que alguén acaba de probar a miña comida. Os uveos do prazer. Encántanme. Se con prazer te refires a unha dor terrible... Mira, meu, penso que os dous somos grandes lobos. Claro, pero hai uns lobos mellores que outros. Non temos por que competir uns cos outros porque a todo o mundo se lle dá ben algo. Como a Gili, dáselle ben... Home, seguro que hai algo que se lle dá ben. Como? Vouche ensinar eu o que se me dá ben. Monte de plumas. Mañá pola mañá, a primeira hora, desafíote a un combate de cacarexos. Ui! Ui, quero dicir, sí. E despois estaría encantado de aceptarche unha cea para así poderche ensinar por fin a cociñar. Que? Como te atreves? Non me extraña que non che quixeran o programa. Probaron o que cociñaches e intoxicáchelos a Non todos. sabes do que falas. Ti non tes nin idea do que é a comida. Pero Isto que ponse dis? moi feo. Ten razón, nin sequera Lobato podería amañar. Ti ven para aquí, que vas levar unha boa lección. Vouche pechar o peteiro.